primeiro ministro israelí foi recibido ante un plenario case baleiro da ONU. Dúcias de líderes de todo o mundo abandonaron a sala en sinal de protesta polo masacre en Gaza. Netanyahu afirmou que Israel debe completar o traballo na franxa. Longa xornada de declaracións nos xulgados de Muros. Os 11 detidos polo alixo de cocaína interceptado na Pobra do Caramiñal foron trasladados ante a Xuiza. Estamos moi pendentes do que decida. A droga chegou nun narcosubmarino. Esta tarde vivíronse momentos tensos na costa galega. No Cabo Vilán, Camariñas, dous mariñeiros conseguiron refuxiarse na balsa salvavidas ou comezar a arder o seu pesqueiro. E preto de Cabo Prior, en Ferrol, rescataron os 4 tripulantes dun barco á deriva. Tolemia, na Coruña, con Quevedo. Dúcias de seguidores acamparon onte ás portas do Coliseum para ser os primeiros en entrar. O cantante canario encherá o recinto 2 noites consecutivas nun espectáculo 360 graus. Boas noites. A Xunta asegura que o plan de vivenda presentado polo Goberno Central invade as competencias autonómicas. A ministra convocou as comunidades a unha reunión a semana que ven, cita que a conselleira aproveitará para trasladarlles as reticencias e propostas do Goberno galego. Isabel Rodríguez presentoulles este venres aos promotores públicos o Plan Estatal de Vivenda para o próximo lustro. Para garantizar derechos no se puede dejar de la mano del mercado, no se puede dejar a los particulares. As comunidades autónomas, que son as que terán que aplicar o plan, convocou unas os xoves da semana que ven. A conselleira galega do ramo acudirá ao Ministerio para expor as súas críticas ao texto. Tamén solicitou unha reunión bilateral previa para explicarlle as súas propostas. O problema da vivenda non se soluciona só con axudas ao alugueiro. Hai que construir vivenda. O plan prevé un investimento de 7.000 millóns de euros en 5 anos que terían que aportar nun 40% ás comunidades autónomas. Tiene que ser una colaboración leal, tal y como nos mandata la Constitución. No caso de Galicia, significaría quintuplicar o investimento actual. Un esforzo orzamentario que Galicia, por suposto, que está disposta a asumir, pero que non pode ser e que se nos diga en que temos que cofinanciar sen estar de acordo. É que a Xunta cree que este plan invade as súas competencias. Chega ao absurdo de que nos indica ás comunidades autónomas como temos que contratar as obras. O Goberno Central agarda aprobar o plan antes de fin de ano. Outra cita marcada en vermello para Galicia. En outubro comezarán as reunións técnicas entre Xunta e Goberno para transferir as competencias dos aeródromos que non son de interese xeral e os permisos de traballo das persoas estranxeiras. Así o acordaron esta mañá en Santiago as dúas institucións. O conselleiro de Presidencia lembra que hai outras dúas peticións sobre a mesa: a colaboración das administracións nas alertas meteorolóxicas e o traspaso da AP9. Trabajaremos también conjuntamente para reforzar los servicios que presta AEMET junto con los que tiene también Meteo Galicia, de todas esas instalaciones que tiene, que pueden también ayudar a que la respuesta científica a las previsiones meteorológicas pues sea lo más acordada entre los dos organismos. O que temos que poñer en riba da mesa é o rescate da AP9, non? Ten rematado o período de presentación de alegacións por parte do Goberno de España e lle solicitamos tamén ao Secretario de Estado que nos den información acerca do proceso, porque a día de hoxe a Xunta de Galicia, donde transcorre íntegramente esta infraestructura, non temos información si se teñen presentado alegacións, si non se teñen presentado alegacións ou cal é a decisión do Estado neste sentido, non? E polo Alfonso Rueda lamenta que por ese non a Aldri toda a provincia de Lugo quede fora da nova planificación eléctrica do Goberno. Nun acto co clúster de enxeñería, o presidente pediulles ás organizacións profesionais que apoien os proxectos que cumpran a lei e xeren emprego. Por negarle la conexión a una empresa concreta, dejan sin conexión a toda una provincia. Eso no lo entiende nadie. Echo un poco de menos una visión más profesional que diga, oiga, pues si esto puede ser, nosotros queremos que sea, porque esto es trabajo aquí. Y si os están diciendo que las cosas se van a hacer bien, pues nosotros queremos que se hagan. Porque si no, al final se convierte, todo se va al terreno de la política, entre plataformas que tienen mucho de político, que se oponen sistemáticamente, y una administración que dice que sí y que al final nos reducen simplemente al terreno político tener que discutir con esas plataformas. Repsol confirma o seu traslado definitivo ao porto exterior da Coruña. A petroleira acelera o proceso para instalarse en Punta Langosteira
e amplía en 15 anos a actual concesión. Repsol vai investir 140 millóns de euros nese traslado, que ademais lle vai permitir xestionar novas materias primas e produtos de baixas emisións. A compañía afirma que mantén o seu compromiso co futuro económico da cidade e de Galicia. Durante o ano pasado, a actividade de Repsol representou máis do 60% do tráfico portuario da Coruña. A imaxe da fin de semana vai ser a de Begoña Gómez mañá nos xulgados, citada polo xuíz Peinado para recoller o auto que propón xulgala con xurado popular por presunta malversación de cartos públicos. O ministro da Presidencia, Félix Bolaños, insistiu hoxe nas súas críticas aos xuíces e admitiu que se queixou ante o Consello Xeral do Poder Xudicial para frear as actuacións. Yo he presentado escritos de queja ante el Consejo General del Poder Judicial. Es decir, cuando he sufrido alguna irregularidad, lo he puesto de manifiesto ante el órgano competente, que es el Consejo General del Poder Judicial. Y a partir de aquí, yo lo hice con total discreción. Es decir, no quise hacerlo público porque lo que pretendo es que el Consejo General del Poder Judicial haga su trabajo con tranquilidad. O Instituto Nacional de Estatística revisa a alza o PIB. A economía española segue medrando por riba do 3%. O investimento e o consumo dos fogares convértense no principal motor da economía, que crece 8 décimas entre abril e xuño. Tamén subiu o gasto público, mentres que se frean as exportacións. O PP da Coruña reclamalle á alcaldesa da Coruña que se una á petición de dimisión da ministra de Igualdade. Os populares creen que o goberno deu mostras de desprotexer as mulleres tanto polas consecuencias da lei do só sí é sí como polo recente escándalo das pulseiras contra maltratadores. Pídenlle a Inés Rei que defenda as mulleres. O escándalo das pulseiras antimaltrato. E Inés Rei que fai? Pois apoiar a ese goberno e nos o que pedimos é que Inés Rei pida, apoie a solicitude de dimisión da ministra de Igualdade e tamén vemos como apoia e como defende a un goberno que está asolado pola corrupción. O conselleiro de Educación, Román Rodríguez, recibiu a súa homóloga catalá, Núria Montserrat, a que lle presentou o sistema de I+D+I galego e as políticas públicas. Avaliaron tamén a posibilidade de colaborar entre as dúas administracións. Rodríguez lembrou que as políticas públicas en Galicia están dando os seus froitos e destacou que Galicia é a comunidade onde máis medrou o investimento en I+D, segundo o último estudo do Instituto Nacional de Estatística, pero lonxe aínda precisamente de Cataluña. Tenemos mucho que aprender. El camino de la innovación es un camino que necesita aprendizaje, modelos que funcionan, y aquí tenéis modelos que funcionan con resultados muy interesantes y hemos venido para explorar vías de colaboración en este ámbito. Galicia sitúase á vanguarda da produción de proteínas vexetais, un sector en crecemento que está revolucionando a industria alimentaria. O vindeiro ano comezará a funcionar en Curtis unha planta que transforma o bagazo da cervexa en proteína vexetal. Estrella Galicia e Improteins e a Xunta alíanse para darlle vida á primeira planta de transformación de proteínas vexetais de Galicia. A materia prima será o bagazo procedente da elaboración da cervexa. Os expertos aseguran que a nosa comunidade reúne as condicións para transformar este bagazo en proteína vexetal. Galicia reúne unas condiciones espectaculares del punto de vista tecnológico, del punto de vista de recursos, materias primas como el agua, que es un elemento fundamental para que los procesos biotecnológicos que estamos haciendo aquí adentro dentro de unos meses se puedan llevar a cabo. O futuro da alimentación pasa por fusionar as proteínas de orixe animal e vexetal. Por iso a Xunta aposta por un proxecto que sitúa a Galicia á vanguarda do sector alimentario. Unha actividade que estou seguro que no futuro vai ter moitísima proxección, como é todo o que ten que ver coa nova alimentación, cos consumidores cada vez máis exixentes, coas proteínas vexetais que están empezando, pero será unha realidade en moi pouco tempo. A primeira empresa deste tipo, con esta potencia, con esta capacidade, con este futuro, se vai instalar en Galicia. A planta comezará a funcionar o vindeiro ano e dará traballo de forma directa a máis de 100 de persoas. España é o país da Unión Europea con máis problemas de ocupación. Así o recolle un informe do Parlamento Europeo que tamén alerta da crise da vivenda que golpea con forza a mocidade. Bruxelas, María Calvo.
Sí, a Eurocámara acaba de presentar un informe que sinala directamente a España como o país con máis problemas de ocupación ilegal, o que xenera inseguridade xurídica e frea que moitos propietarios poñan vivendas no mercado. Por iso, os eurodeputados propoñen crear un rexistro europeo de ocupas para identificar os patróns delitivos e reforzar a cooperación entre Estados. Este informe, ademais, tamén destaca que en varios países ata o 70% dos mozos entre 18 e 24 anos seguen vivindo cos seus pais ante a falta de alternativas. Para eles, Bruxelas pide hipotecas baratas, exencións fiscais e garantías públicas para poder facilitar o acceso á primeira vivenda. Na Asamblea Xeral da ONU hoxe chegaba un dos discursos máis agardados, o de Benjamin Netanyahu. O primeiro ministro israelí dirixiuse a un plenario case baleiro. Nada máis subir ao estrado, dúcias de líderes de todo o mundo abandonaron a sala en protesta polas matanzas na franxa de Gaza. Naquel territorio palestino, o exército instalou hoxe altofalantes para retransmitir o discurso do líder hebreo. Netanyahu dixo que teñen que acabar o traballo en Gaza e acusou os países que recoñeceron o Estado palestino de estar recompensando os terroristas. We're not done yet. The final elements, the final remnants of Hamas are holed up in Gaza City. That is why Israel must finish the job. You know what message the leaders who recognize the Palestinian state this week sent to the Palestinians? It's a very clear message. Murdering Jews pays off. Dispostos a iniciar un diálogo sen condicións. Os Estados Unidos propoñen o exprimeiro ministro británico Tony Blair para dirixir un hipotético goberno de transición en Gaza se se produce un alto ao fogo. O laborista ten experiencia en Oriente Medio, xa fora enviado especial á rexión para facilitar o desenvolvemento económico palestino. E de volta en Galicia, noticia de última hora, prisión provisional comunicada e sen fianza para 9 dos 11 detidos polo alixo de 3.500 kilos de cocaína da Pobra que declararon ante o xuiz no xulgado de Muros desde este mediodía ata hai apenas uns minutos. Todos son galegos e foron arrestados este mércores en Vigo e localidades do Salnés e o Barbanza. Únense os 3 primeiros detidos, 2 ecuatorianos e un colombiano que permanecen en prisión. Os outros 2 deses 11 xulgados hoxe quedaron en liberdade. E a Policía Nacional desartellou unha organización criminal dedicada a introducir cocaína en España a través do Porto de Valencia. En total detiveron 81 persoas, entre eles 3 homes vinculados ao clan dos Balcáns e 17 traballadores portuarios. Empregaban homes araña para escalar os contenedores do porto e acceder á droga. Nesta operación, que comezou en 2024, incautáronse máis de 4 toneladas e media de cocaína. A policía destacou a presunta implicación de persoas relacionadas co centro portuario de emprego. Donde hemos detenido a un médico y a 2 sindicalistas y mediante los cuales la organización, la estructura delincuencial tenía pleno dominio sobre los procesos de selección de estibadores, amañando exámenes. A Garda Civil investiga un veciño da Pobra do Brollón de 53 anos polo incendio que arrasou 1.100 hectáreas no mes de agosto. Foi no lugar de Golmar e obrigou a decretar o nivel 2 de alerta pola proximidade das lapas ás casas. O incendio obrigara a interromper tamén a circulación en varias estradas do municipio e suspender o tráfico ferroviario no tramo entre Monforte e Ponferrada. E tamén a Garda Civil detivo un home de 49 anos como presunto autor do incendio forestal que se rexistrou este xoves na Estrada. Foi unha testemuña a que alertou as autoridades ao ver un home que estaba a prender lume ao longo dunha estrada. Ao chegar á zona, os axentes viron un contedor de lixo calcinado e a 200 metros do lume unha persoa que coincidía ca descripción con bebidas alcohólicas e 7 chisqueiros. O arrestado ten antecedentes policiais e foi posto en liberdade tras o seu paso a disposición xudicial. O Servizo de Gardacostas de Galicia comisou no que vai de ano 7.600 kilos de polvo e 10.000 cacharros utilizados para a súa pesca ilegal. Son uns aparellos que están permitidos en Portugal, pero prohibidos aquí en Galicia. ¡Parade de tirar os cacharros! Este é o momento en que os gardacostas interceptan un barco da Guarda cos cacharros de polvo prohibidos. Foi unha das últimas intervencións, a tripulación tirou os aparellos pola borda e a embarcación foi precintada. Este ano aumentaron os meses de veda desta especie, foron 3, e tamén os controis desta práctica ilegal.
o que se comprobou despois da veda de 3 meses é que a especie reaccionou ben a ese descanso. Entonces tamén, ao ver que as capturas foron importantes as primeiras semanas, seguramente tamén se incrementou a utilización destes aparatos e nós tamén incrementamos tamén o traballo sobre todo encamiñado á retirada destes artefactos ilegais. Os cacharros, unha arte de pesca prohibida en Galicia, cada vez máis utilizada de xeito ilegal e que ten moitos prexuizos para a continuidade da especie. Os polvos utilízana como refuxio. Animais de 200, 400, 500 gramos que non acadan a talla mínima legal establecida e tamén as femias para poñer a posta. O sector pide que se intensifiquen os controis polas perdas que supón para eles. As nazas de pesca legales, que cada naza custa entre 35 e 40 euros, a eles un tarro deses lle custa 1 euro. Esa diferencia. Nos temos aí 7 ou 8 mil euros tirados sin poder traballalos porque non pescamos. Patrón, non facer caso é peor, Na zona da Guarda e da Ría de Vigo é onde tiveron lugar o 64% dos comisos de toda Galicia. Un barco pesqueiro incendiouse esta tarde fronte ao Cabo Vilán. El nuevo Virgen Guadalupana con base en Muxía comezou a arder pouco despois das 6, cando estaba a 1 milla da costa de Camariñas. A bordo ían 2 mariñeiros que lograron subir á balsa salvavidas e alertaron o 112. Salvamento Marítimo enviou unha embarcación que finalmente non foi necesaria, xa que outro pesqueiro recolleu os afectados. Ningún deles precisou asistencia médica. E outro rescate tamén hoxe, o de 4 tripulantes dun pesqueiro á Valga ao noroeste do Cabo Priore, en Ferrol. O Nuevo María Teresa sufriu un fallo de motor e solicitou asistencia. Finalmente, foi remolcado pola Salvamar Betelgeuse ata o Peirao de Oza, na Coruña. Veciños de Ponteareas volveron cortar hoxe a Estrada Nacional 120 o seu paso pola vila. Reclaman melloras urxentes na seguridade viaria. Dende a Plataforma en Defensa da Nacional 120 din que están fartos de promesas e atrasos e aseguran que manterán estas movilizacións todos os venres ata que se garanta o inicio das obras. O descoido dun condutor fixo que o seu vehículo caera ao río en Tui. Por sorte, non houbo danos persoais e o ocupante saíu ileso. O que se complicou, como ben, foi o rescate do vehículo. A Comandancia Naval do Miño tivo que colaborar na localización do mesmo, que foi arrastrado pola corrente e estaba totalmente afundido. Máis asuntos deste día, falamos agora dos peóns tecnolóxicos. Igual dito así, non caen, pero sí que saben o que son. Están entre nós, vémolos a diario e mesmo camiñamos a carón deles pola rúa. É esa persoa que vai co móvil e non atende a nada do que pasa arredor. Un verdadeiro perigo é que levante a man que non o fixo algunha vez. É unha realidade cada vez máis extendida. Abonda con deterse un momento na rúa para ver pasar xente distraída co móvil ou abstraída no que escoitan polos auriculares. A veces sí que pasa, que estás moi concentrado a lo que haces y que non prestas tanta atención a por onde vas. Que pasa algún coche super rápido e ti dis, ai, Dios mío, e quitas un segundo auricular e dis, ai, Dios mío, atropéllanme. O denominado peón tecnolóxico abunda especialmente en espazos universitarios ou de lecer para a xuventude. Xente de 18 a 25 anos a que lle resulta difícil desprenderse do móvil incluso para camiñar. Non me gusta moito ir sen a música, verdade. Eu sei que non concibo ir sin cascos pola rúa se vou eu sola, sabes? Moita xente, sobre todo a nosa idade, sole ir co móvil na man. Procuro non estar co móvil mentres camiño pola rúa, pero sí que é certo que envío moitos audios. As infraccións máis frecuentes son cruzar indebidamente, sen respetar os semáforos e por sitios non habilitados. Cando levas auriculares, por exemplo, deixas de percibir os sons do tráfico. Cada día os vehículos son máis silenciosos, tamén o vehículo eléctrico, co cual xa é difícil percibilos de por sí. Así é todo, hai que sinalar que o 72% dos atropelos non son culpa dos peóns, senón dos condutores. A princesa Leonor xunto cos reis Filipe e Leticia comezou hoxe a súa primeira visita oficial a Navarra. Trátase dunha viaxe cun forte componente simbólico. Dona Leonor é, ademais de princesa de Asturias, tamén de Viana, condición que tiñan os herdeiros á coroa de Navarra. A princesa tivo ocasión de visitar o Palacio do Goberno Foral en Pamplona antes de desplazarse á propia Viana, onde foi recibida con vivas e aplausos polo numeroso público que ateigaba as rúas da vila. A princesa de Viana asinou no libro de honra do territorio foral e comprometeuse ca responsabilidade que implica levar este título. A primeira xornada rematou cunha ofrenda floral da princesa de Viana no mosteiro de San Salvador de Leire ante as tumbas dos reis de Navarra.
O Rei inaugura o próximo xoves o Foro La Toja Vínculo Atlántico. Nesta edición, don Filipe fará entrega do premio Foro Atoja a Josep Piqué, a dous dos sete pais da Constitución española, Miguel Herrero e Rodríguez de Miñón e a Miquel Roca e Junyent. Por certo, a Televisión de Galicia retransmitirá en directo as sesións de xuntanza e este mesmo telexornal estará en directo na Illa da Toxa. Desde esta tarde xa está aberto o recinto feiral de San Froilán e as casetas do polvo, aínda que para a inauguración oficial das festas falta aínda unha semana. Entre atraccións e tómbolas son máis de medio cento de barracas. Sempre que haxa unha celebración moi boa para a cidade e para todos os cidadáns, por suposto. Gústame todo, as barracas, o pulpo, os concertos, todo. O ambiente das calles, todo en xeral. Es la última de la temporada, pero venimos con mucha ilusión todos los años porque es un buen remate de temporada. En Ourense xa comezaron as proxeccións e as estreas do seu festival de cine máis internacional. Un festival, o OUF, que cumpre 30 anos xa, Patricia. Sí, 30 edicións que queren celebrar por todo alto cunha amplísima e ambiciosa programación. Hoxe, con motivo da súa inauguración por este fotocall, pasaron, entre outros, o director da película Playa de Lobos, que é a encargada de inaugurar este certame. Non chegará aos cines ata decembro, pero hoxe aquí en Galicia será a súa estrea e non será a única. Dende hoxe ata o vindeiro domingo, neste Ourense Film Festival, levaránse a cabo unhas 164 proxeccións, onde, por suposto, non faltarán seccións tan importantes como a galega, a de curta, xunto a do cine internacional. Falamos co director deste OUF, Óscar Doviso, e co actor e director galego Javier Veiga. E do cine á música. Esta noite actúa Quevedo no Coliseum da Coruña e hai fans que levan horas facendo cola para coller os mellores sitios para ver o seu artista favorito. Paula. Sí, Pablo, aquí estamos a escasos minutos de que comece ese concerto, así que comezan a coller sitios últimos fans, os que estaban nos últimos postos da fila para entrar a este Coliseum da Coruña para ver ao Canario Quevedo, que, por certo, tamén ten data mañá sábado tamén neste propio Coliseum da Coruña. Aquí presentará o seu disco Buenas noches nun concerto moi especial e que, como vemos, é un formato distinto. Hai un palco central e que será un concerto 360, no que se espera, por certo, que sexa o máis multitudinario deste ano en Galicia, nun espazo pechado. Esperaránse unhas 21.000 persoas nestas dúas datas aquí. Os fans máis entregados estiveron, como dis Pablo, esperando horas e horas e algúns horas tamén de días anteriores, incluso facendo noites estes días. Todo por telo preto e, sobre todo, nunha data especial neste Coliseum da Coruña, un espazo emblemático en Galicia que acolleu a diversos artistas de renome dende os anos 90. O mesmo recinto, outra época. En 1992, Frank Sinatra cantou na Coruña. Nos 90 os grandes concertos trouxeron a Galicia a Prince ou a Madonna, tamén españois como Alejandro Sanz ou Mecano. Que mudou en 35 anos? Hoxe en día as grandes figuras do pop nacional son Rosalía, Zetangana, Aitana, son sempre figuras solistas e responden a unha historia de electrónica, de música urbana que pouco ten que ver con aqueles grupos cos que nos criamos todos de guitarra, baixo, batería. O xornalista especializado en música, Javier Becerra, fala dunha evolución que, alén dos artistas, atinxe o público. Semellaba que a xente maior non escoitaba Mecano, nin escoitaba Sinistro Total, escoitaban, non sei, a José Luis Perales, por poñer un exemplo. Eso mudou totalmente, agora é unha cousa moito máis transversal. Os festivais, antes citas ineludibles pros melómanos, colleron forza nos últimos anos, sobrepasando o musical. Non creo que haxa ningún xoven en Galicia que teña eso, 18, 19, 20 anos que non fora un festival algunha vez na súa vida. Antes aos festivais iba a xente da música, agora vai todo o mundo pois a vivir a experiencia. O que persiste 35 anos despois é o fenómeno fan, que agora conta cunha potente aliada á tecnoloxía. As redes sociais permítenlles aos artistas interactuar directamente co seu público. Noite de venres na Televisión de Galicia, tempo para a alegría incomparable do luar. Hola Aitana, hola Galloso.
Boas noites. Incomparable. Bueno, temos unha carreira pedestre aquí preparada. Como xentes de informativos sabedes que esta fin de semana hai unha concentración de carreiras en toda Galicia e nos puxémonos a tono, verdad, Aitana? E, por tanto, Milleiros, diría eu. Milleiros. Bueno, pero aquí a carreira fundamental é a da festa, da alegría, a boa música. Temos a Orquestra New York, temos a Los Caños, temos recantos. Dous recantes que estreanse hoxe dous. Que serán xuzgados por Boris Izaguirre, por Manuel Landarte e Nuria Lorenzo. Non contes máis, que despois todos saben. Sí, que son de informativos e queren saber moito. Bueno, estamos preparados aquí xa, en directo, no ar. Queremos saber. 10 galerías de Galicia arrancaron xuntas estes días de setembro o Aberto 25, un evento para dar a benvida a todos os interesados na arte contemporánea. Visitamos dous deses espazos que conteñen propostas ben diferentes. As galerías de arte galegas asociadas a contemporánea abren a temporada. Compostela, Galería Dupla. Obra de Samuel Salcedo. Non son retratos para identificar unha persoa, son retratos para sentir o xesto. Obra tamén de Sito Mújica. Ás veces hai que mirar con certa distancia para recoñecer a arte. E tamén en Compostela a Galería Metro, obra da galega Montse Rego. Os bodegóns levan séculos falando de cada época. En esta época nosa, a artista confronta o natural co ultraprocesado, con moito protagonismo dun elemento tan pop como a panteira rosa. Pero moito ollo, nesta exposición non todo é cerámica. E agora unha imaxe pouco habitual. No Centro Comercial Área Central de Santiago pudemos escoitar esta tarde a Real Filarmonía de Galicia. Saben que están celebrando o seu 30 aniversario e con este motivo a Filarmónica visita barrios de distintas cidades para achegar a música clásica a todos os públicos. Hoxe cumpriría 77 anos Olivia Newton-John, lembrada para sempre como Sandy no icónico musical Grease. Filme que protagonizou porque John Travolta se empeñou vira nun musical de Broadway e dixolle aos produtores que o papel tiña que ser para ela. Quedan para a historia as coreografías e a banda sonora. E iso que o director non lle gustaba este tema principal e quixo deixalo fora. E, por suposto, marcou unha época a roupa. De feito, a chaqueta de coiro que levaba Sandy cos leggings negros poxouse por $700.000. Newton-John tamén fixo carreira musical fora do cine. Ten un Grammy e varios temas que foron supervendas nos anos 80. Con eles marchamos. Que pasen unha feliz fin de semana.